tempo e os números da sorte. Na xornada de mañá venres, Galicia quedará baixo influencia anticiclónica, destacando, polo tanto, a estabilidade atmosférica. Esta estabilidade, xunto ca humidade acumulada de días anteriores, propiciará que se formen néboas e teremos algunhas nubes baixas nas primeiras horas da mañá. A merande parte das néboas e nubes desaparecerán antes do mediodía, deixando unha tarde de ceos despexados. As temperaturas mínimas terán un lixeiro descenso, pero as máximas subirán de forma moderada, deixando a sensación térmica de calor durante a tarde. Os ventos soprarán de compoñente norte, frouxos, con intervalos de moderados no litoral atlántico. Para a xornada do sábado teremos un día plenamente anticiclónico en toda Galicia, de xeito que os ceos permanecerán pouco nubados ou despexados con algunhas nubes de estancamento no norte de Lugo, e nubes altas nas rías baixas pola tarde. As temperaturas ascenderán de xeito moderado. As máximas superarán ou achegaránse aos 25 graus e a sensación térmica será en xeral de calor. Os ventos soprarán do nordés, moderados, con refachos fortes na comunidade e máis frouxos, eso sí, de cara ao sur. A situación non terá cambios na xornada do domingo, polo que continuaremos baixo influencia anticiclónica. Deste xeito, os ceos estarán completamente despexados. As temperaturas serán novamente altas nas primeiras horas da tarde e sensación térmica de calor soamente verase afectada en puntos do litoral por mor dos ventos que soprarán de compoñente norte, moderados con intervalos fortes entre Bares e Fisterra. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércoles é formada polos números 6, 13, 15, 23, 44 e 46. Complementario o número 18, reintegro o 0. No sorteo da 11, o cupón agraciado foi o 48.227. 48227.